grazas. Boa tarde. Benvindos e benvindas a esta presentación da revista Follas Novas da Fundación Rosalía de Castro. Para mí, como presidente, é toda unha honra volver con ela á cidade da Coruña e facelo, ademais, á sede dunha asociación que leva moitos anos traballando en defensa da nosa lingua e da nosa cultura nesta cidade, que é unha cidade moi rosaliana. De feito, xa tendes a Rosalía aí do balcón, non? Acabo de comprobar. Efectivamente, a Rosalía ten moito que ver ca Coruña e cando concebimos a idea de presentar a revista por Galicia adiante, non podíamos saltar a praza, por así decirlo, da Coruña. Non vou desvelar eses vínculos de Rosalía coa Coruña, xa se falou bastante deles. Rosalía é de Murguía, Rosalía é de Murguía, é de Gala, Acaba de entrar aquí un señor que al final non quedou porque pensaba que non había sitio, da Coral Follas Novas, que lle acaba de ceder a Fundación Rosalía Castro para a súa casa museo, onde xa está instalado o piano. Bueno, o piano é un moble cun espello gigantesco que custodiaba está en Atocha, me parece, a Coral Follas Novas, na rúa. E a Fundación restaurouno, incorporouno ao seu discurso expositivo e funciona, ademais traballa. É o piano que Gala lle dera a esta coral. Un piano de 1900 ou algo así. Non o tocou Rosalía Castro, pero agora ese piano que estaba na Coruña estámpalo. Ese piano enche a casa da Rosalía de música, que é unha das linguaxes artísticas máis queridas tamén por Rosalía Castro. En fin, non vou estenderme nesta relación de Rosalía e a Coruña, que para min é especialmente querida. Rosalía é de todos, é de Padrón, é de Santiago, pero tamén é da Coruña, é do Carril, é de Muxía, é de Vigo, é de Lugo, etc. É de todos. E ademais Rosalía ten que estar irmandada con todos, e ten que estar irmandada con todos os escritores e con todas as fundacións que tivexo representación na máis alta, da Fundación Manuel María. Claro que estamos irmandados con esta fundación, con esta asociación e con todos. A revista Follas Novas é unha revista de carácter anual que concibimos como un proxecto para tratar de darlle canle, de darlle camiño, de darlle saída a todo este fervedoiro que hai no mundo académico, no mundo da investigación, alrededor de Rosalía de Castro. Deste mundo non só, porque o fervedoiro rosaliano, como se activase, non sei desde que ano, pero cada vez inunda máis a cultura e a sociedade galega. Non só está na academia e no mundo dos estudos, como pode estar esta revista, senón que está na rúa, está na sociedade, está na escola, está nas institucións. Entón, a Fundación, unha vez que se esgotou un proxecto que había, que era o da revista de estudos rosalianos, unha vez que se esgotou este proxecto, a Fundación quixo abrir esta canle necesaria. E para iso contamos coa axuda de moitas persoas, tres delas que representan aquí os grupos principais, porque non só é unha revista que vive do traballo, do esforzo de persoas como Xosé Luís Aseitos, que é o seu director, que é para min, para esta presidencia, para a Fundación, todo o que eu chamo así, na linguaxe dos canteiros, un pé dereito, antepeito, pé dereito, agulla, tranqueira. Aí estamos. El, coa súa inmensa sabiduría, coa súa inmensa erudición,
é tamén un libro aberto cando na Fundación queremos datar, queremos atribuir calquera tipo de documento. E ademais o seu apoio, a súa fidelidade a esta presidencia durante este camiño que xa levamos ao frente da Fundación, pois fanmo para mí unha persoa fundamental. Sen el, penso que non saberíamos seguir adiante na Fundación, en menos con este proxecto que é a revista. Está tamén connosco Pilar García Negro. Pilar García Negro tampouco vou presentar, é unha muller aquí da Coruña, profesora aquí da Coruña, de longa trayectoria no mundo. Bueno, resides aquí tamén. Qual é o tema? Xosé Luis Axeitos e dos Sarros, reside na Coruña. Diego es de Monforte, resides en Compostela, traballas na Coruña. Nos consideramos os tres de algún xeito único, creo que é coruñés. Pilar, fillos da Coruña. Pilar, veciña da Coruña. Pilar, coruñesa de adopción, traballa na Coruña. E Pilar é unha muller dunha longa e dilatada trayectoria no mundo dos sorianos. Pilar, ademais, tivemos a sorte de que quixo aceptar a incorporación á Fundación Rosalía de Castro como unha membro do plenario, e ademais Pilar tamén quixo aceptar sumarse a este proxecto, a este proxecto da revista Follas Novas, formando parte do seu Consello de Redacción, unha parte máis activa dese Consello. O último, Diego Rodríguez, que colabora con esta revista, que representa de algún xeito os colaboradores que temos neste número, e que tamén axudou a esta fundación, colaborou con esta fundación desde a súa posición na Fundación Barrié, algo que lle agradezo e agradecerei sempre, porque esa colaboración dou tamén moitos fructíferos resultados. Ten aquí, creo que, un magnífico traballo sobre algo que non está investigado e algo que era necesario para decidir, para observar que textos e que textos non son de Rosalía de Castro. O seu traballo, a partir de agora, creo que marca un antes e un despois. Hai textos que se atribuyen a Rosalía que xa podemos descartar que non son. Pero tamén a presidencia, a dirección desta revista e Pilar, no seu consideración, tamén eles dous non só teñen responsabilidades executivas ou de coordinación dentro da revista, senón que eles dous tamén neste número teñen cada a súa colaboración da que eles poden falar, claro, o enxeño que vin, pero en todo caso quero lles decir que Pilar non para, Pilar non cesa de traballar, investigar, de darle voltas alrededor de moitos aspectos de Rosalía Castro, o seu feminismo, da súa relación coa literatura universal desde moitos puntos de vista, ca narrativa de Rosalía, cos ensaios de Rosalía, neste caso fai un mergullamento en el coro, nun texto que se titula así, e da analiza se pode ou non ser Rosalía Castro. Axeitos, Luis Axeitos, tamén co seu labor de documentación extraordinario, xo dixen para esta fundación cando descubrimos en Vigo aquel libro insólito, aquel libro tuneado, ca foto de Rosalía, co autógrafo, ca carta transcrita de Fernán Caballero, recorremos a Axeitos para decir de quen é isto, Axeitos. Axeitos mirou a letra da transcripción, esa veu de que era de Segade Campo, con toda certeza. E nese sentido aporta, chega a esta revista, xa o fixera no anterior número tamén, varios documentos, neste caso referidos deles, bueno, a Padrón, un texto de Barros sobre a súa visita a Padrón, no que Axeitos descobre que había partes do texto que non estaban transcritas e que son realmente importantes. En fin, xa me estou demasiado denso, pero non quero rematar sen agradecerle á Asociación Alexandre Bóveda que nos acollese aquí na
Coruña, e por suposto sen agradecerles a todos e a todas que acudisen a este acto que espero que este a gusto. Así que xa, sen máis, cedo a palabra a Diego Rodríguez. Adiante. Bueno, moitas grazas, Anxo, moitas grazas á Asociación Cultural Alexandre Bóveda, a Pilar do Consello de Redacción da revista e a Xeitos, o seu director, por permitirme facer esta incursión en Rosalía, na que un cando empeza a tirar un fío xa acaba, dicen os cataláns, letra ferit, pois Rosalía ferit, xa non poden parar. Así que, bueno, supoño que seguirá revolvendo. Creo que esta revista ten dúas características, unha é a súa orientación científica e outra é a súa orientación plural. Creo que iso é moi importante porque Rosalía, aparte dunha grande escritora, aparte dun símbolo nacional, é tamén un conxunto de problemas e todos os que se mergullan na súa biografía e literatura saben que están aí latentes e, por lo tanto, poñer en confrontación as diferentes liñas de investigación de interpretación creo que é moi interesante. Vame perdoar que eu fale fundamentalmente do meu artigo porque é do que sei, se falo do que non sei sería bastante peor. Os estudos desta clase de identificación caligráfica son moi raros na nosa contorna. En realidade a xente, cando lle dixen a moita xente estou estudando a letra de Rosalía, e dice, pero eso non se sabe xa. Efectivamente, hai unha certa incomprensión porque ademais se mezcla con unha pseudociencia que se chama grafoloxía, que pretende interpretar as pegadas psicolóxicas ou os trazos psicolóxicos das persoas nas súas manifestacións escritas, e iso incluso nas persoas que están nos xulgados defendendo tradicións caligráficas. No mundo anglosaxón, que é onde realmente se desenvolveu máis esta, chamémosle, máis técnica que ciencia, ese papel da grafoloxía está totalmente arrinconado. Xa non andan ninguén sacando conclusións de que un faga os gués moi profundos ou que faga os astís moi altos. Eu creo que iso é un avance o que debemos de pasar nós tamén. O certo é que, ao mesmo tempo que estas técnicas non son moi utilizadas ni moi coñecidas, a identificación caligráfica faise a cotío, e faise ben, como ben dixo, por exemplo, Anxo, falando da identificación de xeitos. Todo editor literario, todo editor, todo bibliotecario, arquiveiro que teña fondos documentais, manuscritos, está todo o tempo identificando de xeito intuitivo moitas cousas para agrupalas. Pero en algúns momentos esa identificación tense que facer científica, tense que facer con arreglo a unhas técnicas, por exemplo, no caso do ámbito judicial, cando alguén pode ir ao cárcel por unha cousa, sexa escrita por unha persoa ou por outra, ou pode ser perxudicada económicamente. Temos, os papeles de Bárcenas hai pouco que estiveron sendo estudiados tamén desde o punto de vista grafolóxico. Ou simplemente nunha transacción mercantil, cando de repente aparece un documento presuntamente de Martín Sarmiento e hai que facer unha adquisición, como cando a Fundación Rosalía fixo a adquisición do libro que mencionou Anxo, pois hai que verificar efectivamente que iso, sen lugar a dúbidas, sexa da man da persoa e ademais non sexa unha falsificación, que sería outro tema que non é o deste artigo, porque confiamos en que a custodia de Nalla e a custodia dos arquivos son valuadas as cuestións. Aparte destes casos xudiciais e casos mercantís, hai casos nos manuscritos literarios en que siga a grande dificultade para atribuir un texto fai que sexa necesario tamén seguir un procedimento riguroso. Son textos, cando están os textos
moi revoltos entre moitas autorías, como é o caso do Fondo de Murguía na Fundación Marré, que está en Saiz Armesto, pero cada folla non se sabe, hai que decidir de que é cada folla. É un caso moi importante que son as interpolacións. Os poemas de Rosalía frecuentemente teñen, chamémoslle correccións, chamémoslle adicións, chamémoslle suxerencias, no interlineado. E unhas veces son de Murguía e outras veces son de Rosalía. Para calificar eso, unha tan breve mostra de letra, é necesario seguir un proceso riguroso que é o que vou explicar brevemente a continuación. Trouxen unha presentación para que se poda seguir un pouco mellor. O primeiro que temos que facer cando queremos estudar unha letra é facer un corpus de indubitados. Aquí vemos unha carta de Rosalía que está datada en 1864. O corpo de indubitados, no caso de Rosalía, basease nas cartas que están datadas, unha asinatura que é reconocible e que é comparable. Con eso, pois temos, pois, o mellor, agora non sei de memoria, pero 7 ou 8 cartas que son a base da nosa investigación. Tamén hai poemas asinados. O único texto en galego asinado é o que ten a Fundación Rosalía, nese libro que mencionou o Anxo. É importante tamén desde o punto de vista das grafías, porque temos certas peculiaridades, como o xe, que é difícil de buscar nestes textos en castelán, non aparece por ninguna parte. E tampouco, desgraciadamente, no texto que hai en galego, casualmente non hai un xe. Aquí nesta carta de Rosalía, por certo, está datada en 1864, pero tanto o 8 como o 6 son absolutamente iguais. Por lo tanto, poderíase ler 1884. O contido da carta revela que ten que ser 1864. Falo desto para tamén poñer no seu sitio a bibliografía material. Unha cousa que está escrita, unha cousa que é interpretada sen contexto, pode levarnos a un erro moi grande. O primeiro que hai que facer, entón, é reunir os indubitados e extraer as características. Para extraer as características, elixense trazos. Elixen aquí, para efectos demostrativos, un só deles que eu diría o máis característico da letra da Rosalía, que é un exe que fai, que é un pequeno trazo que é persistente ao longo de todos os indubitados, dende os escritos que fai na xuventude ata os últimos escritos de madurez. Sempre fai esta S con leves modificacións, a veces hai unha S de doble curva, pero se introduce por motivos diacríticos, porque un texto non se lee ben, entón corrixe probablemente automáticamente, prácticamente esa S para que se lea ben. Que son as características diferenciais dunha escritura? Pois esas son características que se repiten internamente, pero tamén hai que contrastalas coa escritura xeral da época, coa escritura do entorno, porque senón non falamos de nada característica. Por exemplo, o R que vemos na asignatura de Rosalía hoxe pode parecernos moi característico e, sin embargo, está bastante difundido nos escritos da época. Eu estive analizando, porque non hai análisis completos e non se pode recurrir a eles, uns 100 autores, do fondo, Antonio de la Iglesia de Galiciana, fundamentalmente procedentes da Academia e da Fundación Pezón. Contrastando isto, collín como exemplo precisamente Antonio de la Iglesia, cada rasgo hai que contrastalo coa súa época. Vemos aquí nestas eses iniciais de Antonio de la Iglesia, que como as de Rosalía non ligan coa seguinte palabra, pero as eses de Antonio de la Iglesia teñen un ápex, como un aguillón na parte superior. As eses de Rosalía son unha simple rayiña. Con eso conseguimos un estándar para a comparación, onde podemos chamar un paradigma como se utiliza na arqueoloxía. Un paradigma arqueolóxico que temos unhas características e cando vemos unha baixela, a comparamos co paradigma e podemos saber en que cronoloxía se sitúa.
é o mesmo que facemos neste caso para concluir a autenticidade. Isto é un rasgo, un trazo morfolóxico. Os trazos que se consideran son moitos máis, son a inclinación da letra, son a alineación, son o trazo de todas as letras, son unha cousa descoñecida hoxe que se chama shading en inglés, que é o contraste entre trazos finos e trazos grosos, que dan lugar aos que dá lugar a utilización da pluma. Por tanto, hoxe os bolígrafos non facemos ese shading, pero era característico precisamente dos grandes calígrafos da época. Dominar o shading era dominar o dominio da man para que deite máis ou menos tinta nos trazos ascendentes ou descendentes. Incluso se pode chegar a saber cal é a propia inclinación da man con respecto ao papel, que é o que dá o shading. Entón, facemos un estándar que consiste na descripción das formas das letras e os seus accidentes e de outras características, incluso a ortografía está incluída neste estándar. Unha falta de ortografía pode levar a inclinar a balanza sobre unha autoría ou outra. Entón, collemos unha atribución incluída. Esta é unha se vedes abaixo con JN, Juan Naya. Creo recordar que isto está no arquivo da Deputación, e xa Juan Naya recolle este poema popular como recollido por Rosalía. Seguimos cos eses e vemos que os eses ligan coa seguinte letra, non consisten nesa raíña que fai Rosalía en todos, absolutamente todos os indubitados que coñecemos. Este solo argumento non nos serviría, pero se analizamos o resto das letras coa mesmo método, por exemplo, aquí temos un D mayúsculo que tamén é completamente alleo a Rosalía, as Vs, a distinción entre os Vs e as Bs, e outras cousas que sí son características ou parecidas á escritura de Rosalía. As tis que hai no P, é dicir, o trazo de no P da palabra penitente. E a outra cara da moeda é atribuir o que non estaba atribuído. Neste caso, na Fundación Marrié, procedente do fondo Saiz Armesto, hai unha carpeta. Nun momento da súa vida, Murguía lle deu a Saiz Armesto toda a súa recolla de romances populares, e lle pasou o testigo para que seguira él. Eso chegou a nós máis ou menos revolto. Entre esas cousas podía haber cousas de Rosalía, efectivamente as hai. Este é unha das cousas que publicamos. Apareceu despois outra, que é un sobre, a dirección de Murguía en Madrid, na calle Ballesta, que tamén está da man de Rosalía. En fin, queda por decir cal é o grado de seguridade que ten isto. O grado de seguridade, pois, é un grado de seguridade estatístico. No que fala a bibliografía anglosaxona é o concepto de beyond a reasonable doubt, máis alá dunha dúda razonable. É dicir, a único xeito de saber se isto que vemos aquí diante o escribiu Rosalía, vela escribindo. Entón, se todo indica que o escribiu, pois debe ser así. En todo caso, igual que as periciais caligráficas se presentan ante un xurado, no caso dos xurados ou ante un xuiz, isto tamén é unha serie de probas que se presentan diante dos lectores, diante dos investigadores, e que poden ser, por suposto, criticadas e matizadas, o que sexa. E nada máis, eso é a explicación do meu mallo longo, todo cuberto de rosas, para algúns telas de morte, para outros telas de bodas. Mallo longo, fuches curto, para min. Veu contigo a miña dicha, volveu contigo a fuxir.
Este é un dos poemas, como saben, dos últimos do segundo libro, que se titula Do íntimo, da magna obra Follas novas. Carballo Calero define-o como unha especie de lir a maneira do clásico alemán, e efectivamente foi musicado no seu día, xunto con outros moitos máis da nosa escritora. Mas eu traio aquí, non por estarmos no mes de maio, do que xa parece que continuamos no de marzo, non no de maio, estamos xa no mes de xuño, mas traio aquí oportunistamente este poema a propósito do seguinte: nunha traducción ao inglés que fixo de varios poemas rosalianos Charles David Lay, pois el interpreta neses dous versos, repito, mallo longo, todo coberto de rosas, para algúns telas de morte, para outros telas de bodas. Pois interpreta ese telas non do verbo ter, como é, senón como tecidos, como teas. Entón, a traducción faina incorrectamente, claro, porque entende que son ou di teas de morte, teas de bodas. Nunha chamada ou denominada, titulada Antología Poética Hispanoamericana, que organizou José Mallorquín Figuerola, todos estes datos daos nun artigo Ricardo Carballo Calero, nun dos que compilou no seu libro Estudos Rosalianos. Pois ben, tamén na traducción ao español aparece estes versos: telas de muerte, telas de bodas. Aínda nun dos estudos clásicos dos anos 50 sobre Rosalía de Castro, o doutor Rolf Carballo utiliza o termo tea que aparece no poema Tecín, ese poema tamén fundamental da nosa escritora, Tecín soia a miña tea, sembrei soia o meu naval, etc. Pois ese dá a entender Rolf Carballo que ele interpreta tea non no sentido de tecido, que ten, claro, e nese poema que refai o mito de Penélope, na épica e na lírica das clases traballadoras galegas e das mulleres galegas, senón que todo aponta a que entende tea no sentido español, por tanto, fogueira, ou chama. Ben, a partir de aí el fala de que sería isto un símbolo fálico e fala de que transluciría o poema a masculinidade inconsciente da autora, é dicir, adianta unha interpretación segundo el, pois próxima, di el, así o interpretaría a psicanálise ortodoxa. Ben, pois dáse o caso tamén, e despois aclararei porque poño todos estes exemplos sobre a mesa, de que é moi frecuente tamén na análise ou no comentario ou na crítica, e xa non digamos na súa vulgarización de poemas de Rosalía de Castro, a escrever un sentido confisional, por tanto, unha declaración subxectiva que se tería a ver coa súa propia psique, de poemas, de todos os poemas, ou da maioría dos poemas que ela escreveu. Entón, por aí, non me negarán, coido que vou dicer, recordar agora algo vulgar no sentido distendido, pero que mesmo chegou a ser citado por escritores da talla de Valle Inclán, poñamos, pois entón, adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, aí falaría ela. Airiños, airiños, aires, ariños da miña terra, levaime a ila, aí tamén sería ela. E entón reprodúcese no comentario como Rosalía de Castro, ou miña casiña, meu lar, tamén sería ela. Claro, aí é obviar ou ignorar que
que nunha obra, estes poemas que acabo de citar, pertencen todos eles a cantares galegos. Unha das virtudes, un dos prodixios de Cantares, é xustamente a capacidade enorme da autora por travestirse, por colocarse dentro e na pel, e na subxetividade e tamén no feito obxectivo que se menciona nese poema de personaxes moi diversas. Adiós ríos, adiós fontes, é o emigrante que o vai ser, é o emigrante inminente, que se despide angustiosamente. Por iso o poema está cheo de diminutivos, non porque nos goste moito andar coiño, como tamén se caricaturiza, senón que revela que se trata unha despedida tráxica porque mesmo pode non voltar, pode non volver. Esa lírica acompásase con un feito certo, histórico e documentado, claro, naufraxios a barrer, ou voltas da emigración absolutamente imposibilitadas, e con algo histórico tan documentado como naturalmente a propia emigración, sen a cal non se entende a historia contemporánea de Galicia, que supón pois unha frida no conxunto da nación, pois de grandísima fondura. Airiños, airiños, aires é o mesmo, pero é o caso inverso, é a voz feminina dunha emigrada que non pode, que sabe que non vai poder voltar. E entón, polo menos, que ese seu, oxalá, que ese seu corpo pudese, efectivamente, a repousar, pudese ter acougo na terra que a viu nacer, claro, que se declara estranxeira no seu lugar de emigración. Ou, en fin, ou outros moitos máis, verdade? De maneira que isto é, claro, para a leitura unha cautela básica. Ben, noutros casos tamén, pois topámonos, xa citei antes varios, a título anecdótico, tamén unha descendencia crítica baseada nunha leitura que non se entende. Unha profesora en Puerto Rico, nunha das universidades de Puerto Rico, Matilde Albert Robato, unha entusiasta rosaliana, por outro lado, pero claro, ela no poema tamén de Cantares, como chove miudiño, como miudiño chove, etc., aí hai todo un retrato social, pero tamén biográfico, e aí o verso refere a Rosalía, e sí que se refere a ela propia, onde miña nai está falando da retén, da retén en decadencia, en declive, en ruína, onde miña nai foi nada. Entón, ela lé, esta profesora lé, e traduce para si mesma, donde mi madre foi nada. Entón, a partir de aí, xa monta, claro, a Rosalía escreve onde miña nai naceu, donde miña nai foi nada, onde miña nai naceu. E, claro, a partir de aí, pois, toda unha derivación de atribuir xa a unha angustia existencial xa, en fin, anteuterina, xa desde as entrañas da propia nai, que, por tanto, que se derivarían, que se irían a filla. Ben, entón, todo isto ten a ver, por tanto, ou quero indicarlo de forma prologal, como a necesidade de, en primeiro lugar, non aplicarmos a nosa moralidade, por exemplo, ou os nosos preconceitos á leitura dunha obra excelsa como a de Rosalía de Castro, e, en segundo lugar, tamén a termos moi en conta que se trata de unha literatura, claro, por suposto, comprensible, pero desde as bases densas e complexas en que a escritora o escreve. É dicir, moito simplismo aplicado á escritora non procede dela, senón de quen a lê. Ben, entón, tamén, tendo en conta o percurso desde os seus primeiros tempos como escritora da Rosalía de Castro,
pois tamén poderíamos ter un indicio importante da súa non adaptación baixo ningún conceito ás normas, aos dogmas e a moral e a ideoloxía reinante, sexa de antiga estirpe aristocrática ou sexa da burguesía como clase social emerxente no 19, a súa altura. Pero isto xa, claro, desde moi cedo. E teríamos tamén que ter en conta outro factor fundamental, e é que a práctica totalidade da literatura de Rosalía de Castro de 1857 até 1884 escrevese e publicase baixo o peso da censura. Censura directa, censura política, censura eclesiástica, de modo de maneira que a escritora ou o escritor ou ben adáptase, ou ben ten que fiar moi fino, ou ben ten que encobrir a través da poesía, que sempre tiña unhas marxes de permisividade maior, porque se conceptuaba o reino da fantasía ou da imaginación, pois o que as súas propias ideas. Pois ben, eu no artigo que aparece aquí neste número 2 da revista, pois dediqueime, dicía, non hai moito tempo, tamén con Anxo Angueira, con Xosé Luis Axeitos e con Francisco Rodríguez en Ferrol, que me deu así, dito coloquialmente, deume por meterme así un chisco a detective barata, claro, porque non chego ou non puiden chegar a ninguna conclusión cerrada ao respecto. Entón, trátase do seguinte. Vayamos con un antecedente. En 1859, a nosa escritora publica a súa primeira novela, que é La hija del mar. Entón, Antolín Esperón, que é un señor profesor, Esperón Novás, profesor en Pontevedra, pero tamén de oficio censor, escrévelle a Manuel Murguía, ao home de Rosalía, na súa función de censor, e dille: por mí non hai inconveniente en que se continúe publicando la novela, cuya primeira entrega tengo a la vista. E engade: supongo que nada se hablará en ella de política ni de religión, lo que pudiera aparecer en falta del censor, pues su autora y lo que me dice el señor Compañel, que era o editor da novela, son suficiente garantía. Tanto lembremos ou anotemos política e religión. Ben, a primeira obra de Rosalía, titulada La Flor, publicase en Madrid en 1857. En 1858, Líder, ese manifesto explosivo de carga librepensadora e feminista e que está dinamitando as bases misóxinas do mito clásico de Eva e do papel das mulleres. Tamén publicase en 1858, como digo, pero ten esa fasquía de poesía en prosa, en grande maneira, e entón aí pois coñecémolo, é un texto coñecido. En 1859, como dixen, La hija del mar. En 1861, a novela Flavio. En 1862, aquí na cidade da Coruña, vaise publicar o grosso volume do Álbum de la Caridad, que é o que recolle as composicións que formaran parte ou que tiveran a ver coa celebración o ano anterior dos primeiros xogos florais aquí nesta cidade. Aí xa, quen no seu tempo, e hoxe moito máis, quen o ler atentamente, quen queira facer a comparativa deses 6 poemas de Rosalía, incluídos en todo o painel, tanto poesía en galego como en español, no conxunto, pois aí xa tería que ter unha alerta inmediata de que a escritora novel, a aquela altura, era un fenómeno completamente diferente ou diferenciado de todos os outros colegas masculinos ou femininos de escrita.
Temos naturalmente en 1863 a grande explosión inaugural, fundacional da literatura galega, que son os cantares. E agora chegamos a 1864. Na imprensa editora Soto Freire de Lugo, nese ano 1864, existe un prospecto ou un folleto onde se anuncia a publicación por parte de dona Rosalía de Castro do artigo El Codio. Codio era un dos nomes humorísticos aplicados aos seminaristas, humorístico ou humorístico despectivo, porque ten a ver coa pobreza ou ten a ver coas codelas de pan. E enteirados eles, estes os seminaristas de Lugo, Lugo se saben que é diocese, e con toda probabilidade co beneplácito do bispo daquela, o Monseñor Lamadrid, que era un ferreño carlista, foi bispo entre 1857 e 1884, eses seminaristas organizan a manifestación correspondente por Lugo adiante e ameazan o impresor con que se publica ese texto de dona Rosalía de Castro, romperán os vidros, romperán os cristais da impresa, cousa que chegaron a facer, cousa que fixeron. Por iso digo que parece difícil conceber que o desen feitos sen o visto e praxe da autoridade episcopal. Misión cumprida, neste caso, para estes censores, non xa censura final, senón censores agresivos, directos, o texto desapareceu, ou dase por perdido, e non se achou. Hai ecos deste feito, teñan en conta que estamos só a 7 anos da publicación da primeira obra de Rosalía de Castro. Por tanto, non temos que agardar para coñecer efeitos directos de represión sobre a súa obra a moitos anos despois, con tamén documentación que xa posuímos, senón que xa é así de feito. Entón, a través da correspondencia con Murguía, pois enteirámonos, claro, tamén de outros pormenores. Así, por exemplo, Serafín Avendaño, amigo de ambos, xa desde a súa primeira mocidade en Compostela, escreve en decembro de 1864 a Murguía e coméntalle, escreve desde Xénova, a carta está datada en Xénova, onde se encontraba este pintor. En un periódico he leído que un escrito de Rosalía había causado una revolución en Santiago. Dila que yo no creía jamás fuese tan revolucionaria. Probablemente aquí Santiago, si se refere polas datas, como é lógico pensar a este episodio de Lugo, pois non sería Santiago, de César de Santiago, senón que sería a de Lugo. A investigadora Victoria Álvaro Ruiz de Ojeda, no seu día, xa situou con toda exactitude a referencia da noticia en Madrid, en concreto en decembro, o 2 de decembro do ano 1864, estamos sempre en contemporáneo, e tamén en la Iberia. Ben, é curioso porque no almanaque do ano seguinte, isto é, o que Soto Freire, o impresor editor que xa mencionei, prepara en 1865 para 1866. E aí sí que hai dúas pezas fundamentais de Rosalía de Castro, que polo seu 50 aniversario comentei no primeiro número desta revista, mesmamente, que son El Cadiceño e Las Literatas. El Cadiceño asombra, lelo hoxe, porque nós, no século XXI, temos unha perspectiva histórica e temos xa un traballo científico e toda unha documentación que fala dos efeitos, das consecuencias da emigración para o noso país, con multiplicidade de datos. Pero claro, aquela altura, 1865,
Rosalía de Castro está xa a fondo o dedo na ferida das nefastas consecuencias alienantes e desgaleguizadoras, como unha especie xa de virus de retorno destes emigrantes, que eran daquelas tan personificadas en dous, que van ou que voltan de Cádiz, era aquela Cádiz ou mesmo a andaluza Cais, era un nome frecuentísimo na Galiza, porque temos que pensar que xa a fins do século XVIII case o 7% da poboación de Cádiz e aínda de outras localidades andaluzas, pero Cádiz en concreto era Galicia. De maneira que estamos falando de miles e miles de traballadores galegos emigrados a esta cidade que gozaba do proteccionismo estatal, todo no comercio con América, en fin, outros moitos ítems económicos. Ben, pois aí Rosalía moi pioneiramente pon o dedo na ferida xa sobre este fenómeno. Os dous emigrantes retornados finxen chegar cargados de riqueza, cargados de baúis cheos de todo tipo de dons, de diñeiro tamén, despois nada diso é verdadeiro. Falan un castrapo inmisericordia, que non hai por onde collelo, maltratan aos seus paisanos, finxen que non coñecen o camiño da aldea xa, que xa non saben onde iban, en fin, o texto xa digo con todas estas características. E outro é fundamental tamén, las literatas, porque aí a nosa escritora, de unha forma rotunda e firme, está, con moita ironía e con moito humor, ademais, está perfilando e reclamando o seu dereito como muller e como escritora e todos os problemas ou todas as dificultades àquela altura para selo plenamente en contraste con moito badulaque que se pensa del mesmo que é un alto escritor, etc. En fin, que son realmente textos dunha grande intelixencia. E aí, nese número, o impresor anota que o seguinte, di que dada a grande cantidade de orixinais recibidos, non pode publicar todos eles, ou aínda informa como unha xa cautela dirixida á censura, que el suplica que todos os futuros colaboradores respeitasen todo canto a Igrexa Católica tiña sancionado. Estas son as súas palabras. Por tanto, está xa eu leo-a claramente como pois excusatio non petita, accusatio manifesta, no sentido de que non me poñan en apretos, claro, non... Ben, e entón, pois, volvemos a iso, non? Verdade política e religión. Ese tema do codio máis el cariceño máis as literatas, pois aí realmente temos un tríptico moi abranxente, porque é emigración, mulleres, oficio literario, escritoras dentro delas, e a Igrexa Católica, de maneira que estamos falando de tres macro realidades sociais. Ben, damos un salto agora cronolóxico a 1878. Entón, aparece un artigo, unha peza, porque é artigo e conto, do punto de vista xenérico e híbrido, en El Heraldo Gallego, de Ourense, dirixido por Lamas Carvajal. Lamas Carvajal non tiña problemas coa xerarquía católica. Entón, aparece un texto titulado El Codio, asinado por un tal Leopoldo Castro. No seu día, o profesor Carballo Calero xa comentou que ninguén sabía deste Leopoldo Castro. Co profesor e investigador Xoán Costa, aquí presente, intercambiamos mesmamente información, porque non hai, si aparece en algunha outra colaboración, pero concluímos que realmente Leopoldo Castro debe ser un pseudónimo, pero non un pseudónimo de un unívoco,
non un pseudónimo de alguén en particular, por exemplo, do propio Lamas Carvajal, senón un pseudónimo comodín. As publicacións son pequenas, mal financiadas, e entón, para aparentaren variedade de colaboradores, pois, claro, a heteronimia ou a pseudonimia é o remedio, claro, é a solución que tiña. Logo, por outro lado tamén, a respecto deste texto, non se pode desbotar, ou eu non o desbotaría de forma radical, a hipótese do plaxio, porque, por exemplo, falecida xa Rosalía de Castro, en A Monteira de Lugo, aparece como se fose, non sen cita de autoría ninguna, pero tamén refeito, pero con esa base, el Cadiceño, pero en galego, pero sen mención ninguna de Rosalía de Castro. E iso provocou, alguén o averiguou, provocou Manuel Amor Meilán polo medio, pero a denuncia correspondente e deixouse, eran varias entregas e deixouse de publicar. Pero vamos, a apropiación destes textos non era en absoluto cousa rara. Entón, ben, lemos este codio, con toda a probabilidade Leopoldo Castro era un pseudónimo, non existiu. Entón, é un texto coido eu que xa o leerán reproducido na revista, ben composto, ben escrito, ten un saibo de trazos rosalianos como a ironía, como o humor, claramente, algunha outra mención. Ora ben, advirto, non fixen en absoluto unha análise estilística, nen sequer son pequenos apontamentos, nen sequer lexicométrica exhaustiva, nen moito menos. Pero, en fin, como digo, é un texto ben escrito e que se refere a unha realidade económica e sociolóxica da que dá moitos datos, pois fundamental na historia da Galiza contemporánea e até mesmo a nosa memoria biográfica, ou polo menos a memoria biográfica das persoas de certa idade, quer dizer que era o sacerdocio como saída económica. Un pequeno nunha diocese galega que non se menciona, pode ser Lugo, pode ser outra, digo pode ser Lugo porque el e un paisano que o acompaña ao seminario sendo el neno, pois viaxan nun cabalo monterrosino. Entón, pois, a viaxe de Lugo, é certo que cabalo monterrosino é unha raza, entre aspas, deste animal, pero vamos, a viaxe daquela de Monterroso a Lugo, pois daquela e hoxe igual que non podes facer, digo, daquela a cabalo, perfeitamente nunha xornada. Ben, entón, este pequeno é moi rillote, pero moi aleuto. Entón, o crego, o párroco, co seu ollo clínico, botalle a mao e vai falar cos pais para que o levan ao xornal. Os pais non se queren desprender dele, até que el convence-os con estas dúas razóns. Unha, que el vai pagar, o crego vai pagar os seus estudos, primeiro, e segundo, ilusionándoos co futuro económico do sacerdote, de cando chegue, de cando remate os estudos. E finalmente vai. Ben, o rapazo pequeniño, o pequeno está cheo de morriña primeiro, está con mesto das saudades da súa casa, pero, como nunha especie tamén de servizo militar ou de novela iniciática, porque realmente é unha novela de aprendizado, axiña colle as mañas todas xa do seminario, dos compañeiros, das novatadas, todo iso, e xa se integra perfeitamente. Chegamos xa a súa ordenación, prácticamente. Hai mencións moi claras da vida, porque non vivían no seminario daquela, senón en fondas ou en pensións ou demais. En fin,
e así remata. Só lles leo o final, porque aí coincide realmente exactamente co final de algún outro texto da escritora. O final di así: en el período de vacaciones, cuando el codio torna a su aldea con escaso caudal de conocimientos, pero poseyendo las mil maravillas, todas las reglas sintáxicas y prosódicas de la gramática parda, dase cierto aire de autoridad e importancia entre sus convecinos, quienes al pasar por su lado les saludan respetuosamente, anteponiéndole el título de don al invocar su nombre, y le consultan graves y trascendentales casos de conciencia, de cuyas consultas no salen generalmente bien paradas la moral y el dogma, y en especial cuando la que acude en consulta es una muchacha de 20 años, de airoso y flexible talle, ojos iluminados por el fuego de la pasión ardiente y rostro peregrino y hechicero. Al terminar el cuarto año de teología, cuando el codio se ordena de subdiácono y cuando, cumpliendo con lo prescrito en la liturgia y acordado en el Concilio de Trento, abre en la parte superior y posterior de su cráneo una corona, cambia radicalmente su fisonomía y su modo de ser. Regenéranse sus prácticas y costumbres, porque antes vai aparecer descrito como estudante, pois coqueteando, é dizer, con moitas mozas alrededor, e chufándose os seus coñecementos de latín, querendo empatar a concorrencia e cousas así. Regenéranse sus prácticas y costumbres como si el mundo se hubiese desvanecido para él y desaparece el codio, apareciendo en su iniciación embrionaria el presbítero, tipo cuyo bosquejo hará otro pincel más hábil que el mío y otro pintor que disponga de más vivos colores. Este final é exacto ao que Rosalía utiliza en el Cadiceño, que mencionei antes, tamén exactamente a mesma imaxe pictórica. Ben, a miña ousadía non me dá en absoluto, así xa o indico, para cerrar nada. Eu coido que si se pode pensar nunha inspiración directa. Poden preguntar xa vostedes tamén en plan detective, entre aspas, como é efectivamente que si 14 anos despois si sae en el Heraldo Gallego, claro, pero xa dixen, xa indiquei, Valentín Lamas Carvajal non tiña problemas maiores coa xerarquía eclesiástica. Ben, e entón, pois, foi publicado xa anos máis tarde en Lugo tamén, de maneira que remato o artigo mesmamente indicando que irónicamente o codio voltaba a Lugo, que foi a cidade onde se perdeu por censura directa. Ben, probablemente pensen que é un aspecto menor, pero eu afíliome ao que don Ricardo Carballo Calero dicía, e é que sobre Rosalía de Castro nada para as galegas e galegos, ningún tema, por pequeno que sexa, debe ser alleo. E máxime cando unha revista como a tan dignamente dirixida por Xosé Luís Axeitos e a fundación tan activa e tan dinámicamente presidida por Anxo Angueira, pois penso que participan deste espírito tamén, e eu desde logo estou moi satisfeita de compartir paxinado con Diego, por exemplo. Para mí foi unha auténtica... Logo teño unha pregunta tamén, a ver se hai espazo para respondela, e porque ademais, como digo, ningún tema rosaliano nos pode ser indiferente, e por suposto a fixación dos seus manuscritos, claro que xa ten unha importancia fundamental. Vai falar xa o director Xosé Luís Axeitos do contido da revista na súa totalidade, así que a mí non me resta máis que agradecer a presenza de todas e todos vostedes, que son moito máis, así un clásico curso falaría de un brillante
semellante ramillete, pero isto non é un ramillete en absoluto, senón que é unha floresta ben variada e ben servida. Así que o primeiro agradecemento é para todas e todos vostedes, para os meus compañeiros de mesa, naturalmente, por todo o que aprendo, e, por suposto, para a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, que está moi elevada na difusión e na divulgación de todo o que se move para ben, non o que se move na foto, senón o que se move para ben na cultura galega histórica, clásica e tamén a dos nosos días. Así que obrigada a todos vosotros. Boa tarde. A ventaxa de falar, de rematar o acto, que xa está casi todo dito e queda moi pouca responsabilidade para dicir, non? Se acaso justificar a miña dirección é que pode ser moi ilustrativo un conto popular que foi refeito constantemente literariamente, Castelao, Dieste, Machado, os contos populares europeos, que é unha banda de música que vai a un pobo e un home observa que hai un que non sopla, que non sabe, que non toca, non? E un tanto sorprendido, pero comprobo. Dalí a varios anos volvo a banda de música e ese era o director. Claro, isto naturalmente dicía ele, non sabe tocar, non vai estar interrompindo o director, non? As cousas son así. Depois de escoitar todo isto, eu dirixo estupendamente. Entre outras razóns, porque é verdad que xentes moi solidariamente colabora, traballa constantemente, axuda. Eu prácticamente figuro aquí e digo xa con sinceridade, non? Ainda que a anécdota pode servir perfectamente para o caso, non? Quédame na máis que vamos a fixar, xa que teño exemplar na man e teño que facer un pequeno repaso, que é o que queda por dicir, pois os paratextos a min sempre me chamaron moita atención e sempre me fixei moito neles. É dicir, todo o que cando collemos un libro, cando collemos unha revista, é o que non se lee. É dicir, se un compra unha novela, pumba, vai ler a novela inmediatamente, non? Pero non lee o colofón, non lee a portada, non lee o número de exemplares se é que o pon, non lee a parte iconográfica, se hai fotos, etc., que son as cousas que normalmente fai o editor, ou fan incluso terceiras persoas alleas, un fotógrafo, ou fai un pintor que ilustra, etc. Hoxe é moi doado, ou moi pouco frecuente, por exemplo, Seoane, por poñer un exemplo moi noso, e moi preto de todos nós, Seoane, pois, dedicou moitas páxinas, porque a imprenta e a impresión, e a ver, de alguna maneira, a estudar unha cousa moi interesante, que é o tramo que hai entre un texto que se presenta e a edición do mesmo. É dicir, entre o texto e a edición hai unhas mans que manipulan os textos, que fan cal é o que aporta cada quen, etc. Pero daquela, Seoane entraba na imprenta de Ángel Casal, remexía no chivalete os tipos e as litrerías, miraban o tipo de papel, falaban das cousas cos caixistas ou cos minervistas. Hoxe estamos totalmente aloxados dese mundo. A tecnoloxía separounos totalmente. Hoxe non lle preguntes á xente se é capaz de identificar un tipo de letra ou un tipo, o que é unha pica, o que é a terminoloxía, porque precisamente está todo no ordenador e faise automáticamente. E precisamente os paratextos son esas notas, esas letras que poden ser iconográficas, poden ser ilustracións, etc., pero que forman parte, prácticamente tomámolas como adornos, non? Os libros desapareceron os colofóns, sin embargo, por eso hai xente que lle di que el colofón final,
claro, colofón final, efectivamente, porque non sabe o que é o colofón. Non, poñémoslle colofón, nós poñémoslle colofóns a todos os números da revista. E vou empezar por aí, porque efectivamente son colofóns moi longos, son colofóns. Faltanos un detalle que a ver se incorporamos o número 3 é poñer o número de exemplares que se dictan de cada vez, non? É dicir, que se debe poñer, non? Porque é un control, é un rigor que despois, dentro duns anos, pois non se vai saber, non? Empezo por o colofón, porque, repito, desapareceu prácticamente xa do libro, o colofón, non? Eu lembro que cando era mozo, era profesor, pois fixamos un traballo escolar sobre os colofóns do libro galego. Fomos por distintas bibliotecas públicas e xuntamos cousas realmente extraordinarias, non? Sobre o mundo do colofón, que puxemos despois por aí. O número 2 da revista Follas Novas, revista de estudos rosalianos, saiu dos talleres da imprenta Gráficas Lasa de Padrón nos últimos días do mes de decembro de 2017. Por estes mesmos días, en 1887, rematou o seu poemario titulado Tipos irienses Xosé de la Hermida Castro, curmán de Rosalía. A citada obra, datada nas Torres del Estrogue, todos son paisaxes rosalianos, xente moi cercana, lugar consagrado pola presencia e estadía ali de Rosalía, refírese así á nosa autora, incomparable poetisa que rivalizou con Heine Mistral e Roberto Borges. Bueno, pero antes, lógicamente, de chegar aí ao remate, pois temos a cuberta, non a portada. A portada é dentro, non? Este é unha cuberta con lapela, e dá unha información, porque, ainda que isto ten tamaño de libro, non? Tamaño cuarto, como se decía antes, pois, sin embargo, dá unha información. Follas Novas. A tipografía Follas Novas, que é un tanto extraño, pode ser, pois, bueno, é unha parodia, non é exactamente fidedigna, de que do título de Follas Novas de Rosalía, da primeira edición. Lóxicamente, poñerlle Follas Novas é unha conexión con Rosalía, é unha revista rosaliana, ten un subtítulo, Revista de Estudos Rosalianos, é un número moi visible, pero que nos pon xa nunha publicación seriada, o sea, estános informando de que non é un libro, é unha revista, non? E traspasámonos justamente ao longo do libro toda unha serie de datos, por suposto, o número 1, o número 2, porque ca idea, sempre, como é natural, de continuala, e coa idea de estar aquí o próximo ano, máis ou menos por estas datas, presentando a revista. Fundación Rosalía. Por que Fundación Rosalía? Porque é, lógicamente, a institución e a entidade que protege a revista e que a promociona. Indudablemente, unha fundación rosaliana ten que ter unha portavocía, ten que ter un altavoz, ten que ter un altofalante. Evidentemente, se Rosalía é autora dos nosos textos fundacionais por excelencia e teñen carácter bíblico, é natural que haxa estudos que lle busquen horizontes, haxa estudos que fixen textualmente a súa obra. Probablemente, eu sempre digo que unha das cousas na que o mundo hispánico é líder mundial é nas glosas e nos comentarios bíblicos. Sobre todo desde que foi a Inquisición, pois tiveron esa cousa, esa precisión, houbo penas de morte por equivocar palabras da Biblia, non? Bueno, pois para nós Rosalía ten que ser eso, ten que ser ese aspecto de fixar un texto, porque é un texto fundacional, é un texto que nos dá un nome, é un texto que inaugura Galicia, máis alá que os textos historiográficos, máis alá que os textos científicos da época, foi, é dicir, a literatura foi nacional antes que a nación, e grazas toda a Rosalía. Por tanto, temos a obriga, a fundación ten a obriga de velar por manter ese aspecto e de ampliar constantemente os horizontes e de propoñer lecturas diferentes según o contexto no que estamos facendo. Esa é, lógicamente, a filosofía deste tipo de publicacións, non? Evidentemente que decimos, é unha revista científica, unha revista académica, se queremos cambiar, ou literaria. Bueno, en principio, hai un paratexto que delata un pouco o que é.
hai notas e hai unha bibliografía final nos artigos. Iso que significa? Pois iso pertence ao mundo académico, é dicir, que hai lógicamente un espírito e un percorrido académico por certas partes da obra, non? Naturalmente. Isto ten unha lapela que, bueno, en principio pode ser un luxo, pero non é tanto. É unha lapela que ademais anuncia tamén algo moi importante, que isto ten tamén unha versión digital. A parte dos 500 exemplares que se edita, ten unha versión digital que se pode consultar por internet. É o propósito da Fundación e do Consello de Redacción pois continuar con esa doble formato por moitas razóns. Primeiro, que hai xente que ainda non accede, hai xente que quere ir ás bibliotecas e lela e consultala, non porque recenda a tinta, que non a recende nada. Agora os libros non a recenden a tinta, entre outros motivos, porque non se usan as tintas con aceites que recendían. O sea que non se trata tanto deso como que nunha revista en papel a unidade de lectura é a páxina. Somos moitos os que pasamos de moitos anos que para nós sigue sendo en internet, na versión digital, a unidade de lectura non é a páxina, é unha cousa indeterminada, etc., e que domina a xente e outra non. Por tanto, aquí ven o enderezo da versión digital, que é moi importante para manter ese doble formato, non? Os índices e todos os créditos da revista pois son tamén para textos, repito, que dan moitísima información, non? Aquí está quen edita, quen é o director, cal é o consello de redacción e cal é o comité científico da revista. Como debe ser, todas as revistas, esas revistas unipersonales, etc., pois esas facías Deus cando editou a Biblia, pero actualmente os traballos teñen que ser en colaboración, os traballos teñen que ser solidarios, teñen que ser justamente como require un traballo científico e solidario, porque non o traballamos para nós, traballámoslo para que lea a xente, respetar a xente, orientar a xente e recibir ensino tamén da xente, non? Por tanto, consello de redacción, etc., como é doado. E logo, un índice que intentamos que sexa exactamente igual en todos os números, é dicir, manter uns apartados básicos que orienten tamén o tipo de estudos que se poden mandar e as colaboracións que se poden mandar, non? Entonces, hai a serie máis o apartado 1, que é o artigos, e que 4 ou 5 artigos, dependendo da extensión. Temos no horizonte que teñamos moitos máis artigos do que pode levar cada número e que podamos seleccionar dependendo de certos aspectos, características, etc. E ao mesmo tempo rexeitar os que non cumplan mínimamente pois con rigor e con certas características que vai collendo a revista. A revista non ten biografía hasta que teña uns cuantos anos, 2 anos. A ninguén se lle ocurre facerlle a biografía a un neno de 2 anos, pois a revista nosa vai por 2 números, ten 2 anos, ten a biografía vai na ir cimentando, vai na ir baseando justamente nas colaboracións, nos artigos, e na audacia, nos riscos que corramos tamén, non? Evidentemente, imaginade a importancia enorme que ten o ter unha referencia para poder decir isto é de Rosalía, isto non é de Rosalía. Cantos textos circulan por aí, apócrifos ou copias, etc. Por que? Pois porque non tiñamos un estudo, por exemplo, como o de Diego, non? Entonces, nesta serie de artigos, neste número 2, colabora, hai unha cousa, Manuel Barros, cronista de Padrón, un home que visitou a casa de Rosalía, foi sempre moi citado, era de Lestrobe, emigrante, casou con unha muller chamada Paula Florido, riquísima muller, que despois vai casar con Lázaro Galdeano. Morreronlle 4 homens, eran felices, pero bueno, sí, morreronlle 4 homens. Entre eles, este home, que curiosamente Rosalía enferma, postrada prácticamente, xa vai a visitar para despedirse dela, e resulta que
ala vai el, ao cabo de 2 meses, ala morre, viña de luna de miel e morreu en Sevilla. Pero deixanos páxinas luminosas, páxinas realmente extraordinarias. Todo son esplendor grazas a él. Sí, Tamén eu quería. Bueno, entonces, é unha crónica de Padrón que vai un pouco tamén en referencia para agradecer a amabilidade do Concello de Padrón, porque na contracuberta efectivamente aquí está que o Concello de Padrón patrocina a revista. Publicamos este segundo número da revista Follas Novas grazas ao patrocinio do Concello de Padrón. Primeiro foi Rianxo, é dicir que están patrocinando a terra de Iria, como lle chama Angueira. As terras de Iria, pois todos os concellos limítrofos, que será Cesures, que será Rois, Bastavales, bueno, Bastavales non é concello, Brión, etc. E que moi gustosamente, unha vez que lle mostramos, ímolle a presentar ali, dámoslle un asallo de 50 exemplares, poñémolo lógicamente aquí, e prácticamente agora xa temos que poñer orde porque todo o mundo quere colaborar, o cual non deixa de ser importante, non? Para manter a revista, non? Outro artigo, Amizade, Conexión Epistolar e Redes Socioliterarias, Rosalía Pondal e Murguía, é do profesor da Universidade da Coruña, Manuel Ferreiro. Era un artigo que se lle pideu con moita insistencia pilar sempre, porque era o centenario da morte de Pondal, 1917, ou 1917-2017. Por tanto, interesantísimo, comentado por un gran pondaliano, probablemente o máximo especialista en Pondal que ten o país. Sobre outro código expuxo Pilar García Negro, acaba de falarvos, e outro dos artigos. Depois, do xenio nacional e criterio filolóxico, algúns apuntamentos sobre a literatura galega no Resurdimento, de Xurxo Martínez González, é un mozo investigador, acaba de publicar tamén sobre la Oliva, Murguía, a imprenta Compañel, e acaba de publicar en colaboración a biografía dos irmáns Villarponte, con Emilio Insua, a letra de Rosalía, que xa expuxo Diego, creo que é un artigo novidoso, importante e moi necesario, sobre todo, non? E 1, 2, 3, 4, 5, o sexto artigo, Avances nos estudos roselianos, Silencios e reticencias, de Francisco Rodríguez, un dos grandes especialistas en Rosalía, e que fai, de alguna maneira, un estudo sobre todas as cousas que están aínda por decir, en definitiva, non? Un gran estudoso, un gran coñecedor, un home que dedicou miles de páxinas á autora e que, lógicamente, ten autoridade para poder facer este panorama xeral, non? O segundo apartado, este é o primeiro apartado de artigos, é textos e documentos, non? Bueno, pois aquí temos mentres de poñer sempre algún documento inédito, sea epistolar, máis doado, probablemente, pero pode ser un poema, pode ser un texto en prosa, pode ser un texto, calquera cuestión que teña relación, sabes, casi sempre con Rosalía. En este caso, pois, transcríbese 3 cartas, unha de Indalecia Armesto, outra de Ramón Campio, Hermida, e outra de Alejandro Charo. Creo que son 3 personaxes claves do mundo rosaliano e que escriben non só a Murguía, sino tamén a Rosalía, no caso de Ramón Campio, que era o curmán del Estrode. Hai un terceiro apartado que son recensións, donde todas as obras que consideremos que ten interés, o Consello de Redacción considere que ten interese, pois, lóxicamente, reseñalas, facer un comentario orientativo ou crítico, en definitiva, sobre ese particular. Neste caso, temos un de Rosalía de Castro, Estranxeira na súa patria, a persona e a obra de Ose Francisco Rodríguez, que é unha obra que xa levaba moito tempo publicada, que publicou, ademais temos aquí ao editor e temos aquí justamente o que fai a breve recensión, Ansede e máis Costa, son os autores, en definitiva. E despois
o diálogo de María Xosé Queizán, son Costas, sí, creo que dice, a sede a Costas. Sí, claro. Outra recensión, o diálogo de María Xosé Queizán e Rosalías, por Manuel Forcadela, profesor da Universidade de Vigo. Hai despois un cuarto apartado, repito que son os apartados que se manteñen en todos os números, ou eso pretendemos, que é a bibliografía. Levo dous grandes especialistas na bibliografía rosaliana, como son Aurora López e Andrés Pociña, profesores galegos méritos xa na Universidade de Granada hai moitos anos, pero que son unha auténtica autoridade, e da que se lle acaba de publicar un tomo agora últimamente a Fundación. Unha sección quinta que é varia e que, bueno, caben desde poemas rosalianos, dedicados, etc. E outra colaboración que son todos os profesores que están no estranxeiro de galego, de estudos galegos en universidades estranxeiras, hai máis de 150 en todo o mundo, e que entonces, de alguna maneira, en este caso Rosalía de Castro con acento francés, que fai Ángela Lema, que era a lectora, a profesora en París. No número anterior colaborou outra persona, un de Italia, outro da Alemania, e manteremos esa sección que é a visión que desde o estranxeiro se recolle ou se transmite da propia Rosalía. E finalmente o sexto, a Casa de Rosalía, na que se dan conta de todas as actividades. Temos que ter en conta que formamos parte dun sistema literario que interactúa, que se comunica, e que é moi importante, pois todas as conferencias, todos os actos, concertos, etc., rosalianos que se celebran ao longo do ano, non? De tal maneira que este é o peche da revista, seguindo eses, o que xa dixemos como paratextos. Evidentemente quedan como paratextos toda unha bibliografía moi selecta que van poñendo os autores nos artigos, etc., etc., e, en definitiva, creo que moi pouco máis podo decir eu, senón que confiamos en que poidamos seguir presentando o número 3 e que sigamos prestando un servicio importante como é a publicación desta revista prácticamente alrededor exclusivamente da Casa de Rosalía. E eu tamén quero agradecer a esta asociación da que me sinto prácticamente irmán, da que me sinto socio e colaborador, que é a Alexandre Bóvedas. Casi todo o que fai María Xosé Bravo é unha garantía de dedicación, é unha garantía de vontade ao servizo do país e da cultura. Por tanto, eu sinto-me aquí moi na miña casa, non? E nada máis, isto simplemente de que eu hei de ir xixando algunha revista para darllas a xente, hei de ir collendo a Fundación de vez en cando, e teredes un exemplar da revista como merecede e como agradecemento a vosa asistencia. Moitas gracias. ¿Quieres hacer esa pregunta? ¿Hay alguien que quiere hacer una pregunta? Sí, yo dije antes a Guerra que le quería agradecer públicamente a edición crítica que fixo de Cantares e Foitas. Realmente é unha cousa fora do común deste país. Incluso é extraño que aí non faleron eso. E segundo feito, axeitos tamén o traballo que fixo sobre o libro de Manuel Antonio, que había eso escaseaba, non existía en ninguna parte, bueno, e agora, pois, ainda falta un título, non? Sí, pero vai, sairá rápido. Moitas gracias. Moitas gracias. Unha pregunta, dúbida, comentario. Pilar ten unha pregunta, unha dúbida. Era, se Diego nos quere informar, claro, hai eu xa vine, o traballo interesantísimo, pero o que explicabas agora
digo, a miña pregunta ignorante entre a letra de 1864, digo, sen entrarmos en terreos de grafoloxía que xa ilustraches, non? Moi ben o que poden ter de especulación sen fundamento, mas entre, digo, pola nosa propia letra, hai variacións notables, non? Entre unha idade e outra, entre unha fase e outra. Unha das conclusións que se sacan ao observar os indubitados de Rosalía é que hai unha coherencia extraordinaria. E coherencia unida a unha economía de signos, de xeito que o S se transforma en C simplemente como curriña, ten unhas características moi especiais, o cal nos favorece a hora de que aparezan outras cousas que non están atribuídas, pero sí, normalmente na xente hai unha grande variación. Eu en Rosalía non o observei, só a variación entre o que escribe relaxadamente e o que escribe notase moito cando se dirixe a alguén que utiliza o estilo oblicuo, que parece que dá máis elegancia, utiliza algún adorno que son moi raros nela, pero nos encabezamentos sí que utiliza. Esas diferencias son máis son un pouco cronolóxicas. O que sí que hai unha variación na ortografía. É sabido que Rosalía a ortografía non importaba moito, por lo menos nos inicios, e parece que tende a coidar máis a ortografía, pero ao longo do tempo, pero de todas maneiras está aberto o estudo de aplicación de unha discriminación cronolóxica. É curioso que Murguía e Martínez Salazar asistiron a varios xuizos por herdanzas de testamentos hológrafos como peritos, calígrafos a xuizos. Eran os que chamaban habitualmente, bueno, eran arquiveiros, lógicamente estaban familiarizados con eso, non? E ademais que en todos os arquivos nacionais que había moitos empregados, facían traballos, os empregados facían traballos alleos para copiar documentos. Entonces tiñan unha tarifa cando era simplemente copiar o contido ou cando copiaban o modelo de letra, é dicir, que che facían unha cancilleresca ou che facían unha gótica. Claro, era máis caro porque era, lógicamente, a condición de pendolista era moi cotizada, non? Xa nese momento, non? Pero que últimamente está bastante descoidada esa faceta, sen dúbida, non? É dicir que o problema dos modelos de letra precisamente é moi interesante. En Estados Unidos se publica o manual de Spencer a mediados do século XIX, e o primeiro que mira un perito calígrafo de principios do século XX é se a letra é spenceriana ou non. Nós tiñamos un sistema educativo, pero ninguén estudou se esos manuais de Torrio de la Riva realmente despois tiñan unha influencia, porque probablemente a xente aprendía máis a escribir na casa, pero bueno, todo eso está por estudar. De todas maneiras, mira, eu identifiquei por preguntar a xente que iba ás orfas de Santiago, rapazas, mulleres, todas escriben cunha caligrafía, pero inmediatamente, visualmente. Eu preguntei en moitas ocasións ante cartas e demais, oi, das orfas. A letra dos escolapios tamén era Sí, claro. Pero que tiñamos que aprender caligrafía, Claro. Por lo menos, estou falando do ano 60. Vamos, non era escrita libre en absoluto, non é? Era todo o contrario de hoxe, non? Porque esa chamada, por exemplo, xa desde hai moitos anos, ten letra de médico. Eu a un médico con quen teño confianza e dixen, pero si eu escrevo a mão moito máis que vos e teño a letra menos deformada, iso é porque vos dá vos todo letra menos, iso non escrevo para evitar moitas veces que un se dedicase pero vamos, que eu coñezo médicos que escriben estupendas
Claro. Non é Non, pero é poética. caligrafía, por exemplo, unha letra, a letra de Manuel María, que era hoxe, sería para realmente reproducir. Porque a unha, o cuidado coa clareza. É ca estética incluso, porque hai Por toda exemplo, a armonía A letra de Castelao é moi lexible, tamén é unha letra cuidada, non hai problema ningún para... Ainda que algúns tiveron problema cando transcriberon escrupuloso por escrupuloso. a cuestión é que moitas veces Eu só copiei o que decía a edición o número 6 de Galaxia, que é epistolario, non? Que pon escrupuloso. Escrupuloso, edición. Pero sí, ti me pasaste a fotocopia desa carta, Sí, sí, repérese, é unha carta de toda confianza. Ese é outro tamén, non? Xugar así, facer un diario ou as cartas, palabras de verdad, con toda confianza. E entón, pois, duros ou calificativos moi rotundos, a Filgueira, Valverde e a Cunqueiro. É a Ponte, non? Non. A que unha acusa de pederastia? É igual. Pero non é nesa carta. É nesa carta, Sitúete. é nesa carta. Non Sí, é nesa carta. con absoluta seguridade, pero bueno. Eso era noutra carta, as flores picallas. A súa eficácia nesa carta. Pero digo que non é nesa que non. Só Total, aí aparece escrupuloso, foi transcrito. E non é escrupuloso que escrofuloso. E aí foi. Miña nai que me aclarou que neses tempos as escrófulas, como eran tan esas vexigas tan desagradables, pero que era como, funcionaba como un insulto, como tiñoso, poñamos, claro, que era como insulto. a Filgueira, además, que obedecía. Non, eso era porque Echaba ya Filgueira era A Cunqueiro, Sí. non era a Filgueira. A Figueira non, a Figueira Filgueira era máis está deseando ver tomado o aceite de ricino. Bella, verdad? Xa non me cabe. Seguimos tomando un viño. Entonces xa non me cabe. Moitísimas grazas a asociación, non é asociación, é agrupación. agrupación. Asociación de Santiago e a todos os María Xosé, este forma parte do